Señor Vigo, ás veces a vida ten comportamentos sospechosos. Quen iba a dicir a vostede, vai 5 anos, cando as asociacións, os escolares de C e os nenos saíron á rúa para evitar que vostede derrubase este pabillón, que hoxe iba a ser o escenario do seu último espectáculo. Nós non entendemos esta actividade política como un espectáculo, como vostede. Rexeitamos ese tipo de política de espectáculo que practica onde non hai respeto polas persoas, nin polas súas ideas, e onde todo vale con tal de desacreditar o adversario. E estamos determinados a acabar con eso que vostede mencionou, con esa especie de sultanato, onde o alcalde fai o que lle pete, como se fora o rei do mambo, mesmo calumniando as institucións democráticas e aos seus representantes. Estamos aquí para regenerar democráticamente o Concello de Cee, para abrir as portas e as ventanas do Concello e para que todo o mundo observe o que sucede no seu interior. Esta moción de censura faise por higiene democrática, por iso vostede. Non é ninguna cuestión persoal, nin de interese particular. É un exercicio de responsabilidade para evitar que vostede arruine o futuro dos nosos fillos e das nosas fillas. Nós queremos hacer, pero non do mismo xeito que vostede. Queremos un Cee onde todo o mundo teña un sitio, onde se poda vivir ben sin andar a pagar favores, onde as obras públicas sexan por concurso. Dos 10 millóns que vostede di que gastou, non hubo ningún procedimento aberto. As empresas non tuveron oportunidade de competir igualmente porque só era para seus amigos. Onde se respeta a labor dos funcionarios e das funcionarias que están para velar por la igualdade dos ciudadanos e onde se paguen as festas con cartos limpos. E se temos que ter 4 días en vez de 5, haberá 4, pero habemos dormir tranquilos, e seguro que son millóns que traen a Manolo. Vostede continúa actuando discrecionalmente, a marxe da lei. Nós non vamos a facer de xuicios, nin a valorar imputacións e fianzas. Para iso están os tribunais de justicia. A nós corresponde facer política. E somos testemunhas de como vostede vulnera día tras día o Estado de Derecho, mantendo contratos irregulares, saltándose os reparos de intervención e tesorería, otorgando obras a dedo, etcétera, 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 etcétera. O que se debería de preguntar vostede, señor alcalde, é porque dúas formas tan antagónicas como o PP e o BNG son capaces de salvar as súas profundas diferencias ideológicas para desarrollar a vostede da alcaldía. Pois porque somos 7 persoas que coñecen a realidade deste concello, que saben que o millor que pode pasar a ser é que haxa un goberno que mire por toda a ciudadanía e faga prevalecer o interese común, un concepto que vostede descoñece, sobre os intereses individuais. Esta xente non está aquí, uns porque non poden,